A negra terra. De falar, falarei coa terra. A terra verdadeira, a negra terra, onde prende a raíz, se grava. Ese enorme lenzo onde o home debuxa o seu capricho, onde o home se perde e se revolve en sombras. A negra terra, ese corpo de puta vella con dentes amarelos de tabaco, con olleiras negras de tan azuis. De falar, só con ela falarei, e falarei coas mans, docemente coas unhas, coa paixón dun amante, como falan cando albiscan a morte os xabaríns feridos. Coa terra, con esa negra terra, que cuspe como sangue do peito primaveras.